O segundo, que sepades que estades en moi boas mans porque esta xente son uns profesionales. Quería facer unha dedicatoria bastante importante e a ese señor que temos aí, que é Nonato Mola, que é o capo dos DJs en Verín en todos os lados, así con fuerte aplauso para eles, por favor. Nonato Mola, eres un máquina, tío, eres un máquina. Así que con esto, que sepades que estades en mellores maus dunhos profesionales que vos van fer unha noite espectacular. Boas noites, Baltar!